A Casa da Música de Chantada tamén comezou coa clausura deste curso. Onte era turno de canto e música moderna. A actuación tivo lugar no casco vello de Chantada e foi numeroso o público que se chegou ata alí, e dende logo mereceu a pena. Pero ainda hai máis, hoxe tocoulle a sección de baile, que tampouco defraudou a ninguén. Mañá ás 12 da mañá será o turno da sección de vento e madeira, pola tarde ás 6 gaita e canto, e para rematar o luns pola tarde, piano e música en movimento.